Somerham, Sornot, Dupliren y Sornot con Dupliren. Primeiro, Somerham, sen defensa, saio de Vontac con paso transversal, estou protegido pola miña espada dunha posible defensa dele, estou metido detrás da lámina da miña espada. Somerham, se ele non actúa e fica oculto, vou me dar conta. Ben, a defensa dele pode ser meter a ponta sobre a miña lámina, cortando normalmente con Somerham tamén, para intentar defender. Eu entro con Somerham e ele intenta entrar por dentro. Lo ves? Entón, a miña defensa é Sornot subindo a box. Entro con Somerham, Sornot, outra vez. Unha. A alternativa a nosa defensa sería, en vez de vir a meter a ponta, en vez de vir a meter a ponta, ele pode ir a afastar a miña ponta, no medio da miña espada. Nese caso, eu teño unha boa opción que é Dupliren. Deixo pasar o seu golpe e meto acompañado probablemente de paso coa esquerda, paso recto coa esquerda ou antitransversal. Mais unha. A idea é, mais unha. A idea é que no barrear defenda a mão. Eu estou a pasar do fío verdadeiro ao fío falso. Iso sería Dupliren. Entro cun primeiro half, cun primeiro tallo, e duplico por trás da súa lámina cun segundo. Estou xogando co equilibrio do corpo. No Somerham entro, proceso na perna direita, saindo de transversal a direita e entrando cos brazos contra a esquerda ou contra o centro, e no Dupliren estou a trasladar as mãos para a direita e o torso para a esquerda, afastándome da súa ponta e entrando por ese lado cos brazos. ¿Sí? Mais un. E voltando ao Sornot, eu entro con Somerham, eu defendo para meter a ponta e eu subo a os para estocar. Eu leio e aparto a miña ponta, deixo pasar e entro en estocada. Mais unha. Transversal a direita. As mãos que estaban en máis ou menos flux na esquerda suben a os na esquerda para intentar meter o Sornot e unha vez que la pasa a ponta paso por baixo e paso de os na esquerda a os na direita. Fundamental, ir co forte contra a súa lámina. Mais unha. Para controlar a lámina. Mais unha. Establecer este control e evitar que ele poida baixar. E finalmente
Cando eu fago o Zorcha Word, entro con Zorcha, subo Ops, si ele non vai contra a ponta, mas presiono no medio da espada, aquí hai unha ameaza, ele pode meter a ponta, ¿sí? Entón, eu subo as mãos para non proteger, un slam, de xirro neste caso. Vai xirro? Ou as mãos mesmo. E suma. E esas son as opções do Zorcha. Obrigado, Héctor.